Conseguir a regularización e a comercialización regulada do tinto do Salnés, ese obxectivo que persegue o goberno local de Ribadumia e que agora conta tamén co respaldo da Xunta de Galicia. O rexedor ribadumiense, mailo presidente da Mancomunidade do Salnés, mantiveron onte á tarde unha xuntanza coa conselleira do Medio Rural. En esta xuntanza, pois o que percibimos é que estamos todos de acordo en sacar esta situación para adiante. Por lo tanto, para a Mancomunidade do Salnés, para o Concello de Ribadumia en especial tamén, pois a verdade é que é unha noticia importante, porque eu creo que a partir de aí é cando temos que empezar a traballar para organizarnos para conseguir o obxectivo de regularización desta variedade que leva tantos anos nunha situación un pouco irregular, digamos, non? Pero o alcalde ten unha cuestión que nunca se puxo en riba da mesa, pero que precisa dunha folla de ruta para garantir a supervivencia do tinto de Barrantes. Por diante queda aínda moito que facer para conseguir os ansiados recoñecementos. Temos que estudiar os distintos concellos da comarca como crear esta mesa de traballo. Si é certo que Medio Rural vai a poñer a disposición dos concellos da comarca do Salnés, vai a poñer os medios necesarios para que poidamos facer esos estudios ou que se poidan concretar como levar a cabo este traballo ou este proceso de regularización. Por lo tanto, eu creo que ahora mismo estamos nun paso de reorganizarnos, de dicir como vamos a levar a cabo isto. Pero agora, co apoio do goberno galego, iniciase unha nova etapa. O seguinte paso será a creación dunha mesa de traballo. Leva tempo facer un estudio, leva un estudio moi complexo que hai que matizar como ese estudio tamén. Por lo tanto, eu creo que nesta legislatura non o podemos terminar, pero posiblemente na próxima legislatura quen goberne pode conseguir este obxectivo de regularización desta variedade. Tras a xuntanza de onte, o PP de Ribadumia lanzou un comunicado no que considera pouco serias as referencias feitas polo rexedor a que esta sexa a primeira vez que se solicita a legalización do tinto do Salnés. Segundo din os populares, só hai que tirar de arquivo para comprobar que a localidade leva décadas reclamando.